podemos saber máis ou menos como vai a nosa granxa, xa temos bastante idea de se vai ben ou se vai mal. O problema é que non sabemos que é o que facemos ben e que é o que facemos mal, onde ganamos cartos, onde os perdemos, non? Entón, a xestión técnico-económica consiste neso, en ter unha ferramenta, en ter datos que nos permitan saber pois, onde facemos as cousas ben, onde ganamos diñeiro, e onde facemos as cousas pior e onde poderíamos, pois, o mellor, cambiar cousas para mellorar a nosa rendibilidade. A xestión técnico-económica é eso, unha forma de analizar os datos para reflexionar sobre como traballamos. Sei que as ganderías que mellores resultados están sacando estarían cuidando moito máis a reproducción, é dicir, becerro ano por nai ou incluso algo máis. Isto, primeira cuestión. Segunda cuestión básica, a xente que ten maior capacidade de sacar rendimento ao pasto e manexar o pasto e xestionar o pasto de xeito correcto, de xeito para sacar a máxima productividade, pois tamén son a xente que ten tendencia a ganar máis cartos. Eu creo que me quedaría nestes dous aspectos solamente para diferenciar entre as ganderías que ganan máis cartos e as ganderías que teñen tendencia a ganar menos cartos, son eses dous aspectos. Por un lado, ter realmente pois, animais que se van reproducindo e non quedarnos con vacas que levan 500, 600, 700, 800 días sin parir. Isto por unha banda, e por la outra banda, ter un manexo dos pastos que permita a máxima productividade destes pastos, o máximo aproveitamento destes pastos. Unha xestión correcta de pastos nos obrigaría a facer pastoreo racional, pastoreo rotativo, seguindo unha serie de normas técnicas adaptadas a ese tipo de produción, pero que podemos resumir rapidamente. Sempre nos vai a ser mellor ter os animais máis concentrados en unha superficie máis pequena, menos tempo, que ter os animais menos concentrados en unha superficie máis grande e máis tempo. Eso sería a grande idea que diferencia ganar máis cartos ou ganar menos cartos en produción de carne. O importante desto é a relación entre ingresos e custos. De pouco nos sirve ter ingresos moi altos por carnes moi pesadas, si para facer isto pois metemos 800, 900 ou 1000 kilos de pienso a cada becerro. O que temos que ter é unha decisión e un equilibrio en cada granxa entre a cantidade de gastos que lle metemos fronte ao ingreso que nos dé o animal.